Pero iso entra ou non entra? Porque dixo que a sintaxe non ia caer, pero ahora está escribindo eso. A nena come pan todos os días. Cal sería o suxeito? A nena. Que come a nena? Come pan. Complemento directo. E imos comprobar con outras oracións moi semellantes. Por exemplo, como vedes, o suxeito é o mesmo. E incluso poderíamos ter outra, para que saibades exactamente que nena é o suxeito. Non quere comer a cea. O vedes, segue sendo o suxeito. Titi, mira isto. Sempre é o predicado. Tío, que o eclipse de hoxe, o viste? Que queres? Déxame dormir. En TikTok está rolando unha movida moi chunga, Din que isto non é un eclipse normal. Xa estou Iker Jiménez. O verbo, aquí sería o verbo, que sería o núcleo, e aquí sería... Tío, que en realidade non é un eclipse. É un rollo, un ollo negro, tipo Sauron. Se miras a escuridade, ela, mírate a ti. Elévate. Ai, esquecín as conchas. E non podes buscalas, teño que acabar de peitearme. Como perde eclipse, xa verás. Ensaiamos. Mirade, imos cantar a Muñeira de Montemayor. E por que non cantades unhas coplas sobre o eclipse? Mellor esta, non? Que xa temos preparada. Ponte ti agora a inventar cousas. Poderíades improvisar algo así para nós. A ver, que rima con eclipse? Pois elipse, penso que nada máis. Pode ser rima soante tamén. Apocalipse e rima consonante, toma! Chegou o día do apocalipse, contemplemos o eclipse. Éxito asegurado. Eu xa teño un verso. Hoxe haberá un eclipse. E o outro, a lúa non pode irse. A ver, escoitade isto. Estamos aquí en Elviña, hoxe haberá un eclipse, parece que non remata, a lúa non pode irse. Imos probar. Pois ao final as gafas que fixemos ca tutora non quedaron tan mal. Quedaron peor que mal. E servirán ou quedaremos cegos? Vaya, leva xa unha rota coa cancioncilla. Xa é hora. Poñede ben os lentes para non quedar cegos. O será o último eclipse que vexades. Este non tamén. Ou vivirás outros 100 anos. Atendede, que xa está comezando.
Veña, que xa é hora. Vamos, que imos tarde. Levade as lentes. Non abre. É certo, non abre. Como que non vai abrir? Penxade en algo. Que estamos, pechados con chave? Pero se estaban aquí. O quedarían na porta. Penso que non. Ei, abride! Abride! Ei, por favor, estamos aquí. Hola, que pasa? Estamos pechados. Sería a conserxe, que antes andaba por aquí. Non vos preocupedes, que aviso ahora a conserxería. Pero que apure, que perdemos a Eclipse. Pero estamos a perder a Eclipse, é a única que podemos ver na vida. Pero non exaxeres. Non exaxera. Pero é certo, a última que se viu foi hai 121 anos. Pois aquí é orientación norte, non se vira nada. Pois aínda non estou cego, Pero ese quen é? Non sei, vai disfrazado. Sen as gafas non se ve. Sí, claro, temos unha fantasma no instituto. Que bonito. Maravilla. Vese mellor dende aquí que desde o patio. Temos boa orientación.
máis claro a cuestión, que é o que fai a nena nesta segunda oración? Que é o que fai? A cama. Complemento directo. Non me quedes, a Eclipse, ollo. Bo día, que tal a soneca? O dictón era verdade, soñando todo. Levaban as lentes moi cutres. Podemos continuar ou